galaxias hai unha guerra, dela depende o noso planeta. Na, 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 na. Entre galaxias hai unha Non cantes mentres fas traballos intelectuais. Non ves que perde a concentración? Deixa ir, pero que eu uso? Digo que estás colocando a mesa do revés. Non creas. Se coloco as mesas do direito, a xente ven e senta. E non se conforman con sentar, non. Logo queren tomar cafés, fantas, viño tinto, viño branco. E quen a ten que atender, Eu. Así non sentan e non dan a lata. Unha idea magnífica, sí, señor. De que planeta viras ti? Oh, mira, pero outra vez. Outra vez non. Onte obrigaches a darlle a volta. E ti por que crees que sería, pasmón? Vai polo pan, anda, vai polo pan, vai polo pan. Vai polo pan, vai polo pan. Bruxa! Olé, iso é telo que hai que ter, Ai, perdón. Será, pero non son meus, son de Balbina. De Balbina. Tuto, aforra o chiste. Así que eses ovos son meus. E por qué? Veño da vosa casa de turismo. O párroco da aldea está enfermo, estoulle dicindo boas misas. E deullos, miña sogra. Pareceche mal? Non, é que son moitos. Xa, e pareceche mal. O que quero dicir é que non é normal que a señora Carme lle sobren tantos ovos. Será que os clientes ali xa se fartaron de comer tortilla? Ou será que non hai clientes? Na casa de turismo levan unhas semanas así. Case non hai clientes e... Te la sogra algo preocupada. Vaya. E por que non chamou ela para dicirmo? En fin, pois agora xa o sabes. E se non che importa, cos ovos quedo eu, sí? Non sei que sería dese negocio sen a miña axuda. Ai, non. Muller, non está ben que eu o diga, pero se a casa de turismo segue aberta é precisamente gracias a min. Ten razón, non está ben que vostede o diga. Entre outras cousas, porque nunca o vin por ali traballando. E que terá iso que ver? Quen bendiciu esa casa o día que se inaugurou? Quen a puxo nas mans do Altísimo? O seu xefe, o Altísimo ese, tampouco vimos nunca por ali choiando, perdoe que lle diga. Se pensades que non merezo os ovos, falade claro, e xa está. Oi, non sexa parvo, que teima cos ovos, veña. Pero non se poña medallas que non lle corresponden. Con iso de a casa de turismo está aberta gracias a min, pasouse un pouco. Con que Miro presuma do que non fai, chéganos. Vale, toda a razón para ti. E os ovos para min. Por certo, aí pola unha teño que volver á aldea. Se queres falar coa señora Carme, lévote ata ali. Pois sí, a ver se sacamos adiante ese negocio. E a ver se sacamos tamén unhas patacas e uns chourizos para acompañar os ovos, don Nicanor? Era broma, padre. Vale, non vou declarar contra ti no xuízo final por esa parvadiña. Ata logo. Ata logo. Chao. Que pasa, Paspi? Xa están aquí esas cousas. Falas desas patillas horribles que sempre veñen canda ti? Falo dos extraterrestres, de seres doutros mundos. Ai, seres doutros mundos, E dos seres deste mundo quen se ocupa, Paspallás? Porque eu pedira cervexa. Merda, o pedido. Deixeno na furgona. Daquela podes ir por el. Peor vai ser recuperar o teu cerebro. Debeuche quedar na barra de algún bar. Ei, moi graciosa. Pero como podo pensar no pedido se ata a CIA di que os marcianos levan anos invadindo a Terra ás agachadas? Iso explica o teu caso. Ou teñen un aspecto máis humano? Pois claro que teñen aspecto humano. Pasan completamente desapercibidos. Oi, iso descarta a Paspallás. E as marcianas tamén son como nós? Tamén. Daquela non entendo o teu interese, Paspi. Se aínda fosen verdes, con antenas e feas como acrollos, podías ter algunha posibilidade, pero así... Non te pases, Mónica. Gracias, Baldina. Chegaría con que tivesen un único ollo para ver a Paspallás a metade de feo. Ride. Pero eu estou preparado para a invasión. Que invasión? Por que pensades que os extraterrestres teñen tanto interese en pasar desapercibidos listas? Porque saben o mal que reciben algúns os inmigrantes e iso que veñen deste planeta? Porque así poden pillar máis información sobre nós e logo pasarlle aos seus xefes para que preparen a conquista definitiva da Terra. Pero iso non ocorre ata o episodio 54 da Guerra das Galaxias. A Guerra das Galaxias xa vai no episodio 54. Na cabeza de Paspi, sí, non o ves? Sí.
Pero xa veredes entrar os extraterrestres por esa porta algún día. Non yo digas a Pereira que aproveita para subir os prezos. Patillas Skywalker. Que? Que a forza te acompañe. Gracias. Pero que te acompañe para traer esa cervexa, Veña, veña, a velocidade da luz. A especie humana a punto de ser aniquilada, ela pensando en preparar cubatas. Non sei... Que? Perdón. Espera. Mira, ese veciño ou coñecido que vemos cada día pode ser un extraterrestre infiltrado. Nada. Aquí non grabou nada. Ou moito cambiou o Cidadán Kane desde a última vez que a vin, ou esta carraca non grabou nada. Que foi, papá? O vídeo, que xa me está tocando outra peli de madrugada que perdo pola súa culpa. Para programar un vídeo é moi útil sabelo programar, papá. Eu fixen todo o que había que facer, paso por paso, pero nada. Vale, a ver, onde te lo manual? No lixo. Acabou poñéndome nervioso. Logo haberá que esperar a que Roy volva de Liverpool. Eu tampouco sei programalo, teño que mirar polo manual. Ti crees que Roy chegará hoxe? Como vai chegar hoxe se o avión se mañá de Londres? Non sei, podería atravesar a fronteira do espacio e o tempo e viaxar por un universo paralelo. Ai, non se pode contar cos fillos para nada. É que as tres poñen a diligencia con John Wayne e quero a gravar. Ti crees que Roy saberá programar este chisme? Pois claro, Roy tolea con estas cousas. Non ves que anda facendo cursos de electrónica? Non quedamos que estaba en Liverpool estudiando inglés. Se lera as cartas e as postais que manda, saberías algo máis do que fai. Xa sei o que poñen. Papá, aquí todo é moi bonito. Manda cartos. Ou non poñen iso? Pois claro que non. Todo é moi bonito, papá. Estou facendo un curso de electrónica. Mándame cartos. Palabra arriba, palabra abaixo. Con tanta electrónica non estará descoidando o inglés. Papá, se está en Liverpool estudiar electrónica en inglés, non en hebreo, digo eu. Vai ti saber. Sí? Hola, Roy. Precisamente papá estaba preguntando por ti. Morre das ganas de verte. Pregúntalle a que hora chega. A ver. Mañá no voo de Europa das 4. Vale, moi ben. Procurarei esquecelo para que teñas que volver andando dende o aeroporto. Eu tamén te quero, Roy. Esta rapaz xa dominou o inglés. Ten os insultos controladísimos. Vale, pásote con papá, que ten un problema tecnolóxico. Chao, bicos. Marcho para clase. Hola, Roy. Como vai todo? Ti non saberás por casualidade programar o vídeo, non? Sí, xa sei que é moi fácil. Por iso espero que saibas. Non falamos de se eu sei ou non sei, senón de se ti sabes. Non cambies de tema. Sí, a ver. Se é verdade que hai extraterrestres e que viven entre nós, estou facendo parvo. Por que? Polo negocio que perdo, tería que vender revistas marcianas e non mas mandan. Pero te revistas de economía e de electrónica que tampouco hai que nas entenda. Tamén tes razón. Cobrasme aquí, Tuto. Que vostede diga, señorita. Escoita, Pauliña, ti que tes estudios... Mais dos que eu quero e menos dos que quere meu pai. Xa. Ti crees que hai outros planetas habitados aparte do noso? Pois claro, non vai ser este o único planeta con mala sorte. Mala sorte? Por qué? Porque cando hai habitantes, nada nos libra de que exista algún como Pereira ou como Paz Pallás. Ese non é o problema. O problema é que os alienígenas existen. Están aquí. Aquí? Nesta rúa, precisamente? Pode ser. Fanse pasar por humanos. Tuto pode ser un deles. Sí? Home, se eu fose un deles, saberíao. Vale, tuto non. Pero calquera pode ser. A que viñeron eses alienígenas? Se pode saber. O fútbol. Queren organizar unha liga intergaláctica. A ver se así non gañan sempre os mesmos. Que isto é serio. Xa, home, xa. Precisamente, chegoume unha revista co retrato dun marciano infiltrado deses. Onde a puxín? Estaba vestida ou en bolas? Fala ben, nena. Aquí está. A ver,
Viven entre nós. Así son os invasores. Que vos dicen? De momento só nos espían, pero acabarán destruindo o planeta. Pois, como non apuren, non lles vai quedar planeta que destruir. Veña, le, que pon? O aspecto preferido polos extraterrestres camuflados é o dun home duns 50 anos calvo e con bigote. Entre galaxias hai unha guerra, dela depende o noso planeta. Ese home calvo e con bigote non terá un bar. Que di aí, Paspi? O típico destes extraterrestres camuflados é rexentar un negocio aberto ao público. O contacto continuado con seus clientes terrícolas proporcionalles moita información que logo envían ao goberno do seu planeta. Oh, sí. Miro, ten que informar a Marte de como facer o café sen café. Ah! Confirmado. Miro é un extraterrestre. Algo sospeitaba eu. Tamén eu. Non existe vida intelixente nin fora, nin dentro deste planeta. Chao. Chao. Viche lo que cantaba Mero? Sí. Non sei que da Guerra das Galaxias. O mesmo que cantaba cando colocou as mesas. Será unha mensaxe en clave pros xefes planetarios. Seguro. O que pasa é que vai ti saber de que planeta ven. Antes preguntei eu directamente e non mo quixo dicir. Antes? Cando? Se ainda non sabías que era un extraterrestre. Intuición, machiño. Ímolo ver máis de cerca. Sí, vamos. Estes futbolistas cada día son máis repugnantes. Agora di Raúl que gañar o campeonato foi un horror. Dirá que foi un honor. E ti como sabías, se non o liches? Lea en baixo, ande. Bono noliau por parvita. Miro, por que lles falta o currusco a todas as barras? Porque lle lo comín. Ah, xa supoño. Pero por que a todas? Por non facer diferencias. Eu son así, democrático. É increíble. Parece un humano de verdade, ¿eh? Miro. Sí. Se non sabes que é extraterrestre, pasa por humano perfectamente. Desafina farbur. Aquí veñen as características dos alienígenas camuflados. Primeira, adoitan pasar por parvos para non revelar a súa enorme intelixencia superior. Este parvo parece bastante, desde logo. Sí. Que faz, Miro? Intento beber, pero fan os vasos tan profundos que non podo, me cajo nos crisantemos. Proba a levar o vaso á boca e non a boca ao vaso. Sí. Anda, que fácil é así. Serei o primeiro en descubrilo. Que tal se le chamas beber como as persoas? Beber como as persoas. Que terán que ver as persoas con este descubrimento? Canto máis fai o parvo un alienígena camuflado, máis listo é. Coidado, tuto, estamos ante un xenio intergaláctico. Sí, verdade. Segunda característica. Que facedes? Baixa voz, queres? Podemos escoitar ese ser. O xefe. O xefe só lava as orellas para que os reis magos lle traian xoguetes. A estas alturas do ano xa está medio xordo. Claro, moi propio. Certos costumes extravagantes, porque aínda non dominan ben os usos terrestres. Pensades que Pereira? Bo, non lavar as orellas non é ser extraterrestre, é ser porco. E que molla eses símbolos no colacao? Quen molla panchitos no colacao é un fenómeno. Merece unha subvención. Miro encaixa perfectamente no retrato dos alienígenas. Terceira característica. Cando creen que ninguén os escoita, os alienígenas falan na súa lingua, que resulta moi extraña. Tenan o consonza. Linguas tan extrañas como esa. Sí, exactamente. Xefe, Non interrompas, Lercha. Estou lendo as solucións do encrucillado donte. e non nos será mellor dándolle a volta ao xornal? Sí, claro. Veñen do revés. Contentos. Iso non proba nada. Pode estar disimulando. Aquí está o dato definitivo.
Todos os alienígenas que viven entre nós levan implantado un microchip. Sí, é un código de barras. E o microchip ese onde o levan, se pode saber? En lugares pouco expostos ás miradas indiscretas. No so brazo, nas plantas dos pés. Pereira leva o noso brazo. Mirade como o raña. Raña o so brazo, polo mesmo que non oe, porque non se lava. Non sexes inxenua, Mónica. Son tácticas de camuflaxe. Ah, a inxenua son eu. Vos levastes un golpe na cabeza. Ti algunha vez lle viches os sobrazos ou as plantas dos pés a Miro? Pois non, nin ganas. Pois entón a calar, guapiña de cara. Eu non vin nada, pero Balbina seguro que sí. Balbina, Dime, Mónica. Oh, espallás. E onde están as cervexas? Vou correndo. Correndo non, voando. Tampouco te poñes así. Se este local ten sempre de todo é precisamente gracias a min. Oh, gracias a min. Ti traes as bebidas gratis. Non, pero... Ah, pois daquela se este local ten de todo é gracias a min que che pago o que me traes. Veña, mova as patas antes de que eu che corte as patillas. Precisamente gracias a min. Aquí todo o mundo fachendea de méritos que non ten. Que querías, Mónica? iso. Que quería eu? O microchip de Miro. Ah, sí. É que Tuto e Paspi creen que estás casada cun extraterrestre. Eu tamén o creo, ás veces. Eles falan en serio. Din que ven doutro planeta. Ai, sí? Sí. Miro cumpre todas as condicións das que falas a revista que levou pas pallás, sen pagarma, por certo. Que interesante. Se cadra, algún día veñen por el os seus conxéneres planetarios, como viñeron por ET. Isto é serio, Balbina. Por iso. O caso é que eses alienígenas infiltrados levan implantado un microchip nalgúnha parte. Ai, sí. E onde? Na planta do pé. Ui, daquela esquecio. Nunca chegaremos a saber se Miro é un extraterrestre ou non. E iso? Non ten pés. Ten, pero non quita os calcetins nin para dormir. Para ducharse tampouco. Se non os quita para dormir, que é o que fai todo o día, como os vai quitar para ducharse? Que é algo que non fai dende 1972. Tamén hai extraterrestres que levan o microchip no so brazo. E de tocalo birimbao, que teño moito traballo. Que quixo dicir? Que no so brazo de Pereira mires ti que a ela dalle a risa. Non o es que non se lava, Paspán. Sabes algo novo? Miro é un deles. Para que ninguén lle poida ver o microchip, nin quita os calcetins, nin se ducha. Sabíao. Bo, ide por aí os dous. Que lle pasa a Mónica? A Mónica non sei. Pero ti non me pagache a revista. Son 3 euros xustos. Anótama. Os que parecen parvos son os extraterrestres infiltrados, non os xiosqueiros. Oi, que mal te enrollas, furafollas. Oh, veña. Oi. Miro, marcho para a aldea con don Nicanor. Vai, vai. E ti atende aquí, que parece que estás na lúa. Que fago eu mollando estes chismes no culacao? Tolei. Iso é o que digo eu. Outros teñen versións máis pintorescas. Pero se o que a mí me gusta mullar no culacao é a empanada de xoubas. Unha curiosidade. Vostede sabe que os coches teñen máis de 2 marchas, non? Que crea no paraíso non significa que teña presa por chegar a él, Balbina. Xa, non, eu tampouco teño presa por chegar á casa de turismo. Sempre que sexa antes do xuízo final, claro. Vale. Vou meter a terceira. Oi, don Nicanor, está feito un fitipaldi. Agárrate para non caer de cu, Antón. Trae unha noticia bomba. Xa estou agarrado. Miro non é deste planeta.
Vaya noticia. Xa o sabías? Home, sabe o todo o mundo, Paspi. Miro, vendo o planeta dos simios. Falo en serio. Ou falas en serio ou crees as parvadas que din esas revistas. As dúas cousas é imposible. E que lle pasa a estas revistas, a ver? Aparte dos temas que tratan. Abducidos, bechos verdes con 3 cabezas, viaxes galácticas. Nada disto é serio, Paspi. Pois lee e alucina. O retrato robot do alienígena infiltrado e cuspidiño a Miro. A Miro e a outros moitos. Non hai tantos calvos con bigote. Leva razón, que haberá no mundo calvos e con bigote? 100 ou 200 millóns, non hai máis. Bo, hai outras características que coinciden. A pinta, a idade, certos costumes. Xa, Paspi, o home é un animal de costumes. Que Miro teña por costume ser un animal non o converte nun extraterrestre. E o microchip? Que microchip? O microchip que Miro leva agochado en algunha parte do seu corpo? Claro, o microchip. Vai o carallo, Paspi, ala. Moi ben. Se non me fas caso, vou falar cun colega que teño na tele e que investigue. Pero que investigue que? Se Miro é ou non extraterrestre. Medio barrio está de acordo comigo en que sí. Pero xa o contaches a todos. Mais ou menos. Miro non é ningún extraterrestre, Paspi, digo xo eu. E ti como sabes se nunca lle viche as plantas dos pés? Se lle vixe algunha vez as plantas dos pés non xo podería contar porque estaría morto, Paspán, intoxicado. Voullelo contar os da tele agora mesmo. Para, vou falar con Miro, a ver que lle saco, O que lle tes que sacar é unha foto do microchip. Vale, pero se non hai microchip, esqueces toda esta leria, de acordo? O que ti digas, virolillas. Xa la rañala. Era o que me faltaba, sair na tele por ser cuñado dun extraterrestre. Como se non tivese eu chollo abondo. Celta, Barcelona. Un como unha casa. Pero tan mal andan as cousas, señora Carme. Levamos un par de semanas sen clientes. Por iso sobran ovos, leitugas e de todo. Non se faga a parva, Por que non me chamou? Porque non te quería preocupar, muller. Xa volverán as vacas gordas. E se non volven? Balbina ten razón. Mais vale facer algo por engordar as vacas fracas que non esperar a que volvan as gordas. Esa é a idea. Por que non organizamos unha semana da empanada para atraer clientes? Iso xa o fixeron na casa de turismo que hai no río. Ai, a competencia non dorme, Sí. E vos descoidastes moito a promoción do negocio. Eu pensaba que coa súa bendición isto xa ia para arriba só. Iso é o que di vostede. Non é momento de buscar culpables, senón de buscar solucións. Por que non facedes unha semana da centola? Isto non é un porto de mar, padre. E nós deberíamos ofrecer produtos caseiros. Tedes ovos, non? Para dar e regalar. E patacas? Sacos e sacos. Pois xa está! Xa está que? Por que non organizamos unha semana da tortilla para atraer clientes? Ai, que serán moitas patacas para pelar, Balbín. Non se preocupe por iso, muller. Agora hai trebellos eléctricos que baten, cortan, estonan e fan de todo. Chega con darlle un botón. Pero primeiro haberá que comprar o trebello. Iso sí. Eses chismes non son tan caros, señora Carme. Ademais, o importante é gañar clientes. Sí, é unha boa idea. Como todas as miñas ideas, claro. Como todas as súas? Que? Non sexas celosa. Ocorréusenos precisamente por min. Isto é increíble. Quere quedar ela con todo o mérito. Vostede a calar, que hoxe pola mañá fixo o mesmo. Precisamente por min, di a bella. Odio esa frase. Señora Carme. Pero, Balbina... Imos xantar, compañeiro. O que vostede mande, señor Gutiérrez. Santos, es un lambecusa ata dormindo, E ti non sabes chamar antes, estaba concentrado. Que carallo queres, Pelai? Queríache falar de ir xantar, pero polo que vexo para ti xa é hora da sexta. Xa me coñeces, eu sempre adiantando o traballo. O xantar convidas ti, non? E logo que lle pasou ao teu cuñado? Cerrou o suizo. Vale, imos ao suizo. Sabes que Paspallás anda dicindo por aí que o meu cuñado veu doutro planeta? El como sabe? Pois parece que algúns detalliños de Miro coinciden coas características dos extraterrestres. Outra vaca no millo. Os marcianos non poden ser tan parvos, Santos. Nin tan feos. Vamos. Menos mal que dou con vostede, Santos. Xa non sabía quen acudir. Pois aquí estamos pro que necesites, señor Gutiérrez. Este é o meu sobriño Andrés. Saúdo aos señores, Andrés. Vale.
Iso é ola na lingua das galaxias. A Andrés encantanlle as pelis de ciencia ficción, os ovnis, os ataques marcianos... Niso é un auténtico especialista o teu cuñado, non? Cala, Peláez. Non interrúmpalo, señor director. O caso é que estou pasando o día con Andrés, pero acaba de chamarme unha clienta que ten un problema. Xa, non será esa tal Maribel, a modelo de lencería... Esa. Quere xantar comigo para falar dunhas accións de bolsa ou non sei que, unha leria. Vai ter vostede que sacrificarse, señor director. Esas cousas son inevitables. Pero, claro, non podo quedar con ela. Xa, pero para iso estou eu aquí. Peláez, non tes nada que facer. Eu teño que sustituir o noso amado director. Sí. Fala en serio, Santos. Vaime facer ese favor. Claro, señor Gutiérrez, eu non lle podo negar nada. É vostede o faro que guía... E a esa señorita Aina que ir buscar a casa? Ou ven ela por aquí? Ven ela por aquí, non se preocupe. Moito mellor, Sí, moito mellor para min que non teño que ir buscala. Porque a vostede tanto lle ten, claro. A min? Pero como non entendo, señor director. Santos. O favor que lle quero pedir é que vostede quede con Andresiño mentres eu vou xantar con esa clienta. Non pensaría ir xantar vostede coa señorita mentres eu quedaba co rapaz? Non, claro, que parvada. Entendino perfectamente, señor Gutiérrez. Non hai ningún problema, Moi ben. Al Andresiño. Apertarse ben, Déalle unha hamburguesa. E cómprelle unha peli de vídeo desas da conquista do espacio para telo entretido. Vai non pasar en grande, señor Gutiérrez. Moi ben, Santos. Merda e merda. Non digas palabras feas, terrícola. Ti cala, piollo do grelo, ou desintégrote. Santos, non lle fales así ao rapaz. Non ves que é o olliño dereito do señor Gutiérrez? A ver se aínda imos ter problemas. Mexan por un hai que dicir que chove. Andrés, Peláez, vamos. Moitas gracias. Non hai de que... Ben, mañá comeza a semana da tortilla na Casa Pereira, señora Carme. E non se preocupe, que hoxe xa merco eu ese trebello para estonar as patacas. A ver se é verdade. E mañá a primeira hora xa estou aquí axudándolle a preparalo todo. Balbina, non te esquezas da publicidade, que estas cousas hainas que anunciar moi ben. Xa me ocupo eu tamén dos anuncios. Menos mal que está don Nicanor para facer o traballo duro de recordarnos as cousas. Ala, veña, a modiño pola estrada. Se imos aínda máis a modo, non empezamos a semana da tortilla nin o mes que ven. Verdade, Fittipaldi? Ñi. As hamburguesas son de carne picada ou de diamantes? Santos, estas son máis caras porque son hamburguesas da Galaxia Alfa. Anai, que fixo a Galaxia Alfa. E as patacas fritas tamén as traen do espacio exterior? As patacas fritas... Non mo expliques, están feitas coa receita do planeta Saturno. Veña, mercalle o rapaz aí un xoguete galáctico deste só, para que estea contento. Pero se xa lle merquei de todo. A ver, que queren os señores? Ei, mire que pistola especial máis Diso guapo. nada, en 2 horas xa che merquei 2 vídeos, unha careta especial, un DVD. Oh, non sexas cutre, Antón. 20 euros. 20 euros? É que son 20 euros comparados coa felicidade da infancia, Falando de infancia, temos que falar do teu cuñado. Non me toque la moral, tú. Oi, mira, Santos, teu cuñado ten fideos con ameixas. E caldo, e nécoras, e ensalada rusa. Pero nós temos hamburguesa, así que a la veña, para arriba. Toma. E Antón, non ven hoxe xantar ao bar? Anda raro. Coa sorpresa que lle deu Miro non me extraña. Que sorpresa. Bo, anda, Tuto, non marees. O café. Está rica, Andrés? Sí, sabe a hamburguesa de Saturno. Home, non. Pero aquí que? Están todos obsesionados polos ovnis ou... Están, Santos, están en internet. Hai miles de páxinas sobre temas así. O que non tolea faise rico coa tolemia dos demais. Por que o dis?
Porque isto dos extraterrestres é un negocio de carallo. Comida, bebida, xogos, revistas, DVDs. Pois mira que tes sorte, ti, Sí, eu acabo de arruinarme pagando as trapalladas dese piollo. Pero ti tes un auténtico alienígena na casa, ou non? Pois Mira. aproveita e fai negocio con el, O claro. meu cuñado, vaya... Ño, Peláez, pero ti és un xenio. Ala, que teño moitas cousas que facer. Oiche, pero antes terás que levarlle o rapaz a Gutiérrez. Vale, vale. Ei, ide rematando, Aí ven Miro. Eu algo raro sempre lle vin a este fulano. Aquí te lo viño. Gracias. Miro, este viño é pura auga. Ti pediches un viño do tempo. E o tempo en Galicia é de moita chuvia. Parece mentira que sexas abogado e que non saibas estas cousas. Pero, que viches isto tudo? Ben, ben. Sempre fai cousas raras. O que eu lle dicía, Miro é un marciano infiltrado. Cousas veredes. E se sabes algo máis, xa mo contarás. Home, claro. Pois moitas gracias por todo, padre? Por achegarme ata a aldea e por axudarme a elixir este trebello. De nada, muller. Xa sabes que non me gusta presumir nin das cousas que pasan precisamente gracias a min. Don Nicanor. Era broma, parviña. Hasta logo. Chao. Que tal, Pedro? Ben, aquí repasando uns papéis. E ti, a onde vas con esa nave espacial? É un robot de cociña. Pela corta patacas nun pispás. É para facer as tortillas. Antes tamén as facías en tanto automatismo. Na casa de turismo fan falta novas ideas, así que imos organizar unha semana da tortilla. Empeza mañá. E tedes que pelar moitas patacas. Exactamente. Por certo, quedas invitado. Quita, xa pelei bastantes patacas na mili. Quedas invitado á semana da tortilla, home, non a pelar patacas. Como Roy sempre me invito ao cine, e quen acaba pagando son eu, pois non sabía. Anda. E que tal Roy por Liverpool? Tamén chega mañá, como as tortillas. Oi, ti és un home sufrido. Seguro que aguantas coas dúas cousas. Que sí, verdade. Que veña a Roy e tamén Paula, A eles tamén lles gusta moito a tortilla. Vale. Chao. Chao. Que era iso que levaba Balbina? Algúnha peza da nave de Miro, non? Que nave? Que nave vai ser? A nave extraterrestre que o trouxo a Terra. Vostede non vai de parvo comigo, abogado. Eu non vou de parvo, é que son abogado. Quero dicir, non sei de que me falas, tú. A vostede tampouco lle contou nada a Balbina co ben que se levan? Non. A mí non me engana. Eu ben sei quen é Miro. E quen é Miro? Un alienígena. Un ser doutro planeta infiltrado entre nós para preparar a invasión. Pero ti estás seguro do que dis, Tuto? Home, seguro non. Pois non digas barbaridades, inconsciente. Poida que Miro veña en son de paz, pero é un marciano como unha catedral, Non. Iso sí que non. Ou é un marciano, ou é unha catedral. Vostede xa me entende, Hola, Balbina. E Miro? E ti onde estabas? Hai 5 horas, é dicir, case 3 días que non apareces polo bar. 5 horas non son 3 días, Miriño. A mí non me enredes coas matemáticas. A onde fuches? A casa de turismo. E ti crees que iso é excusa para non estar no bar? Xefe, se estaba ali, non podía estar aquí. Ti non a defendas, Cantas veces teño estado eu en 2 sitios ao mesmo tempo? Por exemplo, cando está no bar e nas berzas ao mesmo tempo. Por exemplo, que é esa cafeteira? Esta cafeteira é un pelapatacas eléctrico. Ese é un pelapatacas, porque lle chaman cafeteira? Ti es parvo, non se chama cafeteira, chamase pelapatacas. Iso xa ten máis lógica, ves? Que tal pola casa da aldea? Ai, regular. Moitos ovos, moitas patacas e poucos clientes. Así que imos facer unha semana da tortilla. Para igualar as cantidades, non? Empezamos mañá. Iso será se eu estou de acordo. Ai, estás de acordo, Miriño? Unha semana non será demasiado traballo. Ai, tes razón. Podemos dicir que é unha semana da tortilla, pero que só vai durar 7 días. Iso está mellor. Vinches que gran idea. E gracias a min. Outro que tal baila. E gracias a min. Este chisme é para non ter que pelar tanta pataca a man, claro. Non, é para mirar para el cando non botan nada na tele. A ver que tal funciona.
Eu teño unha pregunta. E ese chisme funciona o mesmo se en vez de meterlle unha pataca metes, por exemplo, a cabeza? Para que vai meter alguén a cabeza aí dentro? Para cortar o pelo, parva. Mira que ben traballa. Que ben as corta. Sí. Mañá, a primeira hora, marcho para a casa de turismo. Poderei vos deixar sós no bar mentres dura a semana da tortilla. Se vai ser unha semana de poucos días, sí. Xa me ocupo eu de todos os detalles. Mónica, terásme que botar unha man coa publicidade. Claro, que queres que faga? Pois uns carteliños, uns folletos no ordenador. Por que non subimos e falamos, mentres eu acabo de preparar unhas cousas. E quen queda no bar? Vostede. E quen vai atender os clientes? Vostede. De moda rapaza. Sempre ten resposta para todo. Un café, por favor. Sí, home, sí, como se non tivese outra cousa que facer. Xa teño bastante con atender no bar como para andar poñéndolle cafés ao primeiro que entra. Hola, cuñado! Antón, estás ben? Claro, por qué? Como xe non viñeche xantar de violín. É que tive en unha comida de traballo. Ves como non estás ben? Chamo ao médico. Non, estou perfectamente. E aínda vou estar mellor en canto che conte unha cousa que anda por aquí. Senta, cuñado. Escoita, pasmón. Medio barrio cree que ti es un marciano. Eu? Parvadas. Todos saben que son de Ribadavia e que non estiven en Murcia na miña vida. Non, murciano non, marciano. Un extraterrestre. En que quedamos? Marciano ou extraterrestre? É o mesmo, pasmón. Son dous nomes da mesma cousa. Escoita, moita xente cree que ti ves doutro planeta. Tú, paspallás. E por que creen iso? Por a miña inteligencia superior? Sí. máis ou menos. Agora o importante é aproveitar a situación, Sí, aproveitando que me chamo marciano, ollo Paz Pallás e doulle unhas lavazadas vendadas. Non. Paz Pallás quere contar o teu caso na tele e nos imos deixar que conte o que lle pareza. Canta máis xente crea que ti es un alienígena, máis negocio faremos. Claro. Piollo, non entendo nada do que dis. Pero se é un enredo para que che poña un prato de xamón, vas de cu. Que non, cuñado, nada de xamón. Escoita, a leria dos extraterrestres é unha mina de ouro. Aquí están, mira. Revistas, unhas anteniñas, CDs, vídeos, de todo. E a xente compra estas parvadas? A miles. Imagina o que pagarían por un café servido por un marciano auténtico, Canto? Pois o que lles pidas. En serio? Claro. Ben. E de onde saco eu un marciano auténtico para que sirva os cafés? Ti espargo. Cuñado, o marciano es ti. Eu non estou tan seguro. No meu carné di con claridade que son da provincia de Ourense. Miro, xa sei que ti non és un alienígena de verdade, pero a xente cree que sí. Iso é suficiente. Suficiente. En fin, se non podo sacar máis nota. Imos convertelo bar suizo no primeiro bar intergaláctico do planeta. Niu, xa estou vendo o letreiro. Ai, eu tamén me cago no mundo. Que pon? Non sei. Non ves que non teño os lentes? Pois pon bar marciano. E dentro? Dentro estarei con unha escopeta para sacarlle os cartos e os reloxos de ouro. Que non, burro? Non. Daquela, cal é a vantaxe de ser un bar marciano? Dentro haberá moita xente con moitos cartos para gastalos nos teus cafés. Sí, un café que é como doutro mundo. Exacto. Eu con pasar cada día para levar a miña parte dos beneficios teño abondo. Como unha parte dos beneficios? Tranquilo, cuñado, que será unha parte pequena, Nio, véxolle un problema. Cal? Que non sei se a Balbina lle gustará que lle cambiemos o nome local. Pois se non lle gusta que non, mire. Falas en serio? Home, eu maña mesmo poñei fora un letreiro que diga Bar Marciano, café con leite, 10 euros. Tanto se lle parece ben a Balbina como a se non. Este poderío, cuñado! Eu non son deses que se asustan diante da súa señora. Así me gusta, miro. Tamén axuda que Balbina marcha mañá para a aldea. Van facer a semana da tortilla. Acabáramos, pastrán. Así que unha semana sen Balbina, Bárbaro. Porque non terás que ir ti con ela para pelar patacas ou algo así. Non, para iso mercou ese trebello. Ela di que é eléctrico e que fai todo só. Pero que vai creer semellante parvada? Ninguén. Seguro que aí dentro hai un anano pelando as patacas. Seguro. Paspallás, sí. Que tiñas razón, Miro, é un extraterrestre de arriba a baixo. Sí, non che poden pedir que yo contes a quen queiras. Nin sequera ese amigo teu da tele. A verdade sempre acaba por saberse. É inútil ocultala. Como? O que? Pero que micro... Sí. Claro que lle vin o microchip. Como crees que sei que é un extraterrestre auténtico? Pois mira, como che explicaría? Eu
un microchip que... Paspi, por que non pasas ti mañá por aquí o ves? Ti e o teu amigo da tele, eh? Claro, ala, adeus. Ño, é certo, esquecera o microchip. Que micropitch? Pois é que os seres doutros planetas levan certas pezas electrónicas, pero... Ti non te preocupes, cuñado, que xa me encargo eu de que non che falte de nada. A ver, que fas ti toda a semana no bar? Miro, non quero nin media chanfonetada das túas. No. E nada de rosmar, Teño motivos de sobra para desconfiar. En canto eu desaparezo, ti e máis Antón sempre armades algunha. Menos mal que queda Mónica vixiando. Que dis? Ala! A ver, con quen falo eu, Pois coa parede, o mesmo que cando está esperto. Ai, vaya espectáculo. Nin dormindo parece un ser humano normal. A ver se vai ter razón Paspallás. É un extraterrestre deses. Desde logo os calcetíns, este non nos quita desde que lle saíron os pés. A ver se vai ter dentro un deses microchips agochados. Oi, vaya cheiro. Desde logo, este debe ter un extraterrestre morto en cada calcetín. Que noxo. Un pouco máis arriba. Non, un pouco máis abaixo. Un pouco máis á direita. Non, á esquerda, á esquerda. Aí, quieto aí, quieto aí. Aí é precisamente onde estaba o letreiro antes de empezar este amarealo, miro. Ui, que carallo. Tamén a terra remata de dar voltas onde se empeza e ninguén lle di nada. Pois vale. Xa era hora de que recoñecese lo que es, Miro. Sí, verdade. Eu que son. Marciano, non? Ah, sí, de toda a vida, completamente marciano. Pero do mesmo Marte ou de algún outro planeta? Non, do mesmo Marte. Segundo chegas un pouco a direita. Isto xa está, cuñado. Collo no buncerado que o negocio vai comezar. Sí, millóns de terrícolas van querer tomar o café extraterrestre de Miro Pereira. Veches, Mónica, isto vai ser a bomba. E isto non será unha mangancha para sacarlle os cartos a 4 parviños? Non, Como que non? Gratis non vai ser. Outra característica que non sae nas revistas. Ves, cuñado, os marcianos gustanlle los billetes de 100 euros. Veña, veña, que temos moito chollo. Semana da tortilla na Casa de Turismo. Isto sí que é unha idea. Había que facerlle un monumento. Facerlle un monumento a Balbina? Non, muller, a tortilla. É un dos grandes inventos da humanidade. Xa ves o que a Semana da Tortilla non é a única novidade. E Balbina que opina disto? Das tortillas está segura de que van ser un éxito. Sobre outras iniciativas creo que aínda non ten opinión. Non dixo nada. Se cadra para opinar, tiña que sabelo, non? Pois non lle vai gustar. Non. E ti non pensas facer nada? Sí,
penso estar caladiña. Non vai a ser que por falar a eses dous lles dea por disfrazarme de marciana ou algo así. Muller, non creo que cheguen a tanto. Non, tes razón. A tanto non chegarán. Xa, hai dúas cousas que non teñen límite. A eternidade e as ocorrencias de Miro Pereira. Tuto, repartes isto entre os clientes? Claro, muller. Xa traeredes unha proba, sen cebola, a poder ser. Ala, listo. Que? Quedou ben, non si? Agora a ver se aparece alguén para comelas. Muller, son as 10:30 da mañá. Agarde a que a publicidade faga o seu efecto. Mire, se a hora do xantar non chegaron clientes, collo o pelapatacas novo e poño de sombreiro. Oh, ti calquera cousiña que poñas. Ala, a traballar. Eu pido facer de catador. Para de rañarte, porcallán. Porcallán eu, mais este, que fuches que me puxo aquí o chiriflus este. O chip, cuñado, o chip. Lévano todos os marcianos. Ui, que carallo. Pero, por que non ven ninguén? Pois porque o que non sae na tele non existe. E ti aínda non saíches na tele. Agarda a que te entreviste o amigo de Paspallás, Eu antes non saía na tele, mona, e a xente viño ao bar. Xa, pero a que bar, O meu. E que bar era o teu? Cal vai ser, mona, este, o bar suizo? Ajá, pois este agora é o bar marciano. Os vellos clientes tardan en asimilar os cambios. Sí, sobre todo os cambios nos prezos. Han pensar que un café galáctico se pode regalar, que menos que pagar 5 euros por él. Exactamente. Por certo, como se fai un café galáctico? Iso é o mellor das especialidades marcianas, que as podes facer como queiras. Non ves que ninguén as probou nunca? Daquela, non teño que botar café no café. Se ti non queres, non. Nin arroz na paella. Tampouco. Nin xamón nos bocatas de xamón. Nin sequera vas ter que botarlle aceite e maionesa. Un pouco de mistol e andando. E por que non nos fixemos marcianos antes, me cajo nas arandelas? Ti agora pensa no que lle vas dicir nesa entrevista, É que lles vou dicir, pois, o que pon na revista. Iso, limítate o que pon a revista. Por exemplo, coida máis da túa saúde, Acuario, especialmente as dores nas pernas. Cuñado, limítate o que pon na revista onde fala dos extraterrestres, non na páxina dos horóscopos. Pois a ver se falamos claro, miñoca. Total, tanto tengo que digas. Aí sí. Claro, pasa como co café marciano. É a primeira vez que o toman, non poden saber como ten que ser. E o sabor do afairi non falla, Vailles gustar seguro. E o que máis lles vai gustar é o resto das sorpresas. Por certo, hai moito que non escoitamos a Mónica. Pro que dicías a bruxa, porcos valdereus, esta ides va pagar, malas persoas. Mónica! Que? Estás moi calada. Falar ou estar calada, aquí tanto ten. O resultado é o mesmo. Pois hai dunha vez para que vexamos todos de que resultados falas. Perfecta, Así exactamente son as camareiras dos bares da sétima constelación, cuñado. Pois non che sei, eu polo espacio exterior ando pouco de bares. Comigo non disimule, xefe? E logo eu non son un marciano de verdade, Lercha. Sí, ata meu tío é máis extraterrestre que a vostede. Aí sí. Pois sí, chámase Mariano, para marciano só lle falta un C. Moi graciosa. Hola. Ah, non, a min Paspi non me veas. Pero... E Mónica, non andaba por aquí aí un pouco? É que Mónica, xa sabe, sempre anda na lúa. Pois por iso vimos nós, para ver xente do espacio exterior. En canto vin dixen, vai a pinta de marciano ten este pavo. Ah, que sí, Sí, pecarrecho, cabezudo, como veñen nas revistas. Pois non, é grande e calvo. É que as revistas din moitas mentiras, colega. Imos gravar a entrevista pro informativo das dúas. Que tal se falamos na súa nave espacial? Non, é que está no taller. Un carburador que lle puxo en Saturno, que non nos dá máis que problemas. A globalización hecho carallo, Ese gravamos fora, para que se vexe o letreiro do bar. Non estamos aquí para facer publicidade. Estamos para informar sobre un extraterrestre infiltrado. Claro, é que é un extraterrestre con negocio. Por iso o do letreiro non estaba mal para ambientar, Miro, tesme que ensinar ese microchip. Precisamente, Miro nunca se lava aí para non oxidar os circuitos. Sí, é para dar un ambiente máis marciano. Deixa, xa me fago unha idea.
Como queiras. A ver, rapaz, vai poñendo esa cámara aí. Veña, veña, movendo o cu que vai ser a hora do informativo. Papá? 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 Que? Non esquezas que o bo de Roi chega ás 4. Non te preocupes. Vas vir comigo a buscalo? Claro que sí. Pero se vou, non sei se me dará tempo de fregar. Tranquila, xa fregarei eu. Como ti xa estás facendo a comida. Non o digas como se non fixera nada. Quen che deu a idea de facer canelóns, Ese da tele non é Miro. Ai, sí. E esa é a nosa rúa. E mira, o suizo, ou o marciano, ou como sexa agora. Vivir infiltrado entre os terrícolas. Eu sempre fun un piollento. Pioneiro? Sí. Quere dicir pioneiro, Tamén. E ademais teño un bar. Bar Marciano. É un... Co mellor café da galaxia. Non leva café nin nada, por iso é tan baratiño. Con café poríase polas nubes. 1.000 ou 2.000 euros custaría. Por que non nos fala das súas orixes, don Ramiro? Mire, eu cheguei ao mundo en Ribadavia. Quere dicir que el chegou a este mundo, aquí, á Terra. E estás vendo o que eu vexo? Sí, ser marciano vai ter que ser delito no Código Penal. Non, viña eu só. Sí, viña só, pero claro, viña nunha misión especial, por iso el non o lembra, era tan pequeno. Sí, como era tan pequeno, vin con miña nai, claro. E onde está el agora? Na aldea, facendo tortillas. Vive neste planeta? Sí, é ben que o sinto, que teño que aturala. Que fai ela na aldea? Contenos. Pois mire, ten unha casa de turismo rural, Casa Pereira. Ela sí que é unha marciana de moito carallo, moito máis marciana que a min. E hai dúas cousas que lle saen bastante ben, o bigote e a tortilla. Despedímonos xa con este sorprendente descubrimento. Con este marciano, fillo dunha marciana que fai tortillas na Casa de Turismo Rural dos Pereira. Que tal? Puido ser peor, Falaches máis da casa da aldea que deste bar. Bom, non creo que a miña nai me roube o protagonismo. Non se fíe. Se lle pon este modeliño a súa nai, seguro que arrasa. En serio? O importante é sair na tele e facer publicidade do bar. Ti, Mónica, á cociña. Veña. Para facer que? Se levamos todo o día sin clientes. Agarda, muller, que agora empezarán a chegar, Veña. Eu que fago. Ti estudia os costumes locais. Ponme un pouco de xamón, por exemplo, E iso non será terrícola demais, camándula? Non, home, para que vexan que coñeces ben os costumes do lugar. Claro. Hola, que tal? Pasen. Que lle dixen eu, señora Carme? Non hai como unha boa campaña de publicidade para atraer clientes. Non vai haber tortilla para tantos. Pois vai a facer máis, muller. Iso, xa é hora de poñer a funcionar o pela patacas. Probáchelo. No bar. Oi, é supersónico. Vai ver que maravilla. Bos días. Hola, que tal? Pasen. Hola. Os avistamentos de seres superiores é por aquí. Sí, pase, por aí. Que avistamentos de seres superiores? Eu que sei. Mire, hai xente que cando come ben ten visións celestiais. Será iso. Será. Hola, que tal? Hola. Pero onde carallo está a xente? Na semana da tortilla, seguro. Non digas parvadas, Mónica. Quen vai preferir unha tortilla a ver un marciano auténtico? Eu ainda diría máis. Vostede xa non diga nada, xefe, que tal como falou nesa entrevista da tele, parecía que a marciana era a señora Carme e que a Casa de Turismo Rural estaba chea de ovnis. Non digas parvadas, muller, mira que es inxenua. Pois a ver onde está a xente. Miño, aí ten xente para dar e regalar. Pasade. Que, tuto, mesa por 50? Mónica, marchando 12 cafés marcianos, cargadiños de fairi. Non, mira... Como que non, Tuto? Non me falles. En realidade, só queremos facer unha reserva na casa de turismo. A tele dixo que ia haber ali un encontro na terceira fase. Hoxe pola tarde. Esta xente non o quer perder. Miro acaba de anunciar un informativo. Eu non dixen tal. Tuto, o enderezo está nos folletos da semana da tortilla. Aldea Bella sen número. O chegar á aldea polo ramal da dereita. Hala, imos para lá directamente. Veña, non diredes que non vos busco clientes, Pero onde ides? O café marciano é aquí, Tuto. Mónica, ti de que parte estás, E aínda o preguntas. Ti viche la pinta que me puxestes? Ti queixate. Eu estou peor, que teño un micropitch. Toda a vida traballando para isto.
Roi, xa estás de volta. Sí, que remedio. Xa está de volta e aínda máis lercho do que marchou. Mira que é difícil. E ti que, non estabas na casa da aldea? Cala, cala. Temos tanta xente na casa de turismo que non damos feito coas tortillas. Pero iso é bo, non? Sí, sería, se non fose porque este trebello aínda non cortou nin a primeira pataca. Non funciona. A ver, É que vas ver ti, fillo. Pois nada, é iso que eu comprobei antes de marchar. Pois Roy sabe moito de aparellos e de electrónica, Sí, fixo un curso en Liverpool, seica. a este trebello falta o circuito principal. O que? Un chip que debería estar aquí, e non está. Ah, e como lle caería? Eu máis ben diría quen o quitou. Ah, pois nada, mirarei polo bar. Gracias, Roy. As gracias deberías más dar a mí. Pe a ti, por qué? Se quen mirou o trebello foi el. Sí, pero fun eu quen lle dixo que fixese o curso de electrónica. Vaya cara. E ti cala, Sabe lo que sabes precisamente gracias a mí. Lalle. Mira, o próximo que volva a repetir iso de precisamente gracias a min, creo que o esmendrello. Gracias, Roy. Que lle pasa? Non sei, pero Balbina vai camiño do bar. Non crees que deberíamos contar as novidades antes de que as vexa? Co enfadada que está. Deixa. Non o entendo. É que non o entendo. Eu tampouco. Como pode o señor Gordo, por moi rei que sexa, valer máis que unha señorita guapa? Esa é a sota, Parvo. O que non entendo é que non veña ninguén. Pois non te preocupes, que iso agora se remedia. Bar marciano. Pero que pasa aquí? Falta un día e xa me cambiade o bar de planeta. Balbina, todo isto ten unha explicación, E ti de que vas disfrazada, Mónica? Da bella malla? De camareira espacial. Fala co extraterrestre do teu home. Ai, Miro... Non me mires así. Se son un marciano, pois son un marciano. Eu non teño culpa. Non, se ti nunca te la culpa. Porque da avaría do pelapatacas ti non sabes nada. Que lle pasou ao pelapatacas? E que lle vai pasar? Terá algún problemiña? Mónica, vaite cambiar. Alguén fedellou no trebello e alguén lle levou unha peza. Eu non fun. Eu non teño necesidade de andar collendo pezas por aí, que son un marciano e a min saíme soas. Mira que chiriflus me saiu aquí. Miro. Ala, ese non será o chip que lle falta a este trebello, non? Non exactamente, é que... Vos sabedes como está a casa de turismo? Chea de xente. E toda a xente farta de miña nai. Como van a Chea estar? de xente que quere comer tortilla. Pero as patacas hai nas que pelar a man porque aos señores lles gusta xogar aos marcianos. Ei, un momento, que a casa de turismo estea chea de xente non é polas tortillas. Ah, non? E daquela por que? E gracias ás entrevistas da tele. Pois sí, precisamente é gracias a nós, quero que o saibas. A ver, repite iso. Pois que a casa de turismo estea chea de xente que é precisamente gracias a nós. Ai, non. Esa frase outra vez, non, Que frase, Balbina? É a verdade. Se non chega a ser pola entrevista que... Ninguna palabra máis, Miro. E saca iso dai. Bruxa! Queredes presumir do imprescindibles que sodes? Pois ides presumir por algo, Balbina, esta tortilla parece de outro planeta. Algo diso ten. Como saiban os marcianos, invádenos seguro. Pois haberá que acabar antes de que cheguen. A señora Carmen xa ten outro no lume. Agora mesmo a traio. Veña. Queredes ser imprescindibles? Isto é ser imprescindibles. Ti non és imprescindible, cuñado, ti és parvo. Sempre acabamos igual pola tua culpa, pasmón. Pola miña que, miñoca? Quen dixo? Cuñado, tes que ser marciano que aí hai negocio. Sí. O negocio do carallo. Negocio que están facendo Balbina e miña nai. Mira como está isto. Sí, está cheo de xente gracias á publicidade que lle fixeses. E ademais, gratis. Pero se ti non vales nin para facer de marciano, cuñado. Serás papaverzas. Non me chames papaverzas, piollo do grelo. Chámote pasmón. Ai, langrán. Cacatúa. ¡Para, Pedro! ¡Para, Pedro!